Si non se sabe de que ten, claro. O Foro Negro é un encontro que tivemos xa no 2003 multitude de colectivos e de xente que estaba preocupada polo que estaba pasando no contexto do Prestige, e aproveitando o contexto lamentable do que está pasando tamén co Instituto Galego de Información, o que está pasando coa figura de Isaac Díaz Pardo, e a oportunidade que se nos ofrecía de poder facer algo neste mismo espacio onde se desenvolveu o foro naquele momento, pois decidimos facer unha acción de apoio á figura de Isaac e de reivindicación de todo ese proxecto histórico que é o Sargadelos. O mércoles 23 a Xunta de Accionistas cese no papel que desenvolve actualmente a Isaac Díaz Pardo, e isto, bueno, pues deixa en entredito, deixa en suspenso que vai pasar con todo o traballo de recuperación histórica que se leva facendo tantos anos aquí. Bueno, consideramos desde a Redemo, desde Burla Negra, que isto é unha agresión no cultural. Pois o Foro Negro é un punto de encontro, de debate, reflexión, de intercambio de ideas e de búsqueda de propostas para todo isto. En este marco presentamos o novo portal de comunicación da Rede de Acción Sociocultural a Redemo, invitando a colectivos a que participen, e presentamos como acción en rede contra o silencio o xornal número 0 do Galicia, que era aquel xornal histórico que para o que foi construído, entre outras cousas, este edificio, e que nunca chegou a ver a luz. Hai outras temáticas, vai un pouco